xa vexo que estades aí saudando no chat, imagino que é porque tedes a mesma curiosidade que teño eu por saber como funciona isto da predición, da adxudicación, tanto da provisional como da definitiva do CXT. Hoxe, de momento, gracias a Dios, ninguén puxo aínda ninguna pregunta de oposicións, pero hoxe non toca oposicións, vale? Hoxe toca falar do CXT. Oposicións falarei o xoves que ven, este xoves logo, pasado mañá, tamén á mesma hora, ás 10 da noite, e aí podedes xa deixar na canle de preguntas Pablo de Discord as preguntas que queirades e todo o que haxa aí, e máis o que preguntades no chat o xoves á noite, pois xa vos lo contesto sobre oposicións. Hoxe desconectamos todos de oposicións. Veñen tempos tristes e apagados. Por que veñen tempos tristes e apagados? Veñen tempos felices, tempos que Alberto nos vai contar como hai que facer para saber como se predice a adxudicación do CXT. Primeiro teño liga de GeoGuessr, efectivamente. Despois, xa poño as 10 adrede para que me tempo a todo, María Levo. Bueno, entón nada, eu penso que hoxe o protagonista do directo este é Alberto, non son eu, así que en nada vou pasar a falar xa con el, xo ides ver aquí na pantalla. Calquera dúbida que teñades, pois podedes deixala no chat de Twitch, hoxe, vale? Non vai a desa preguntas, Pablo, deixar, que non vou facer un caso aí, vale? Entón nada, vou meter xa a Alberto agora no directo, que xo estades vendo aí. Boas noites, Alberto. Hola, boas noites, Pablo. Pois nada, Alberto, eu antes de empezar, pois nada, preséntate, contanos quen és, onde traballas, a que te dedicas, que hobbies tes, o que tu queiras. Vale. Hobbies teño, pois moitos e moi diferentes. Como facer A un ver, eu CXT, son... non? No, pero bueno, decir, eso ao final non son eu solo, que eu empecé fai xa casi 6 ou 7 anos e agora hai un equipo tremendo de xente. Nada, eu son profe de matemáticas de secundaria, e dende fai 4 anos, este meu cuarto ano, estou de profe definitivo no IES García Barbón, en Verín, e a verdade é que o tema das matemáticas gustame, ainda que estudiei arquitectura antes, e nada, tamén despois un pouco desde que entrei no mundo da docencia, tamén como funciona o tema de listados de adxudicacións provisionais ou de listados de sustitucións e demais, foi sempre algo que me chamou moito a atención. Entonces, un pouco, ao final, de maneira colaborativa sempre, con moita xente que está detrás de todo o traballo que fago, pois a idea é un pouco inculcar eso, que todo o que vou contar aquí non é cousa que faga eu, senón é cousa que fai moita xente, despois farei un pouco referencia a toda a xente que hai detrás, e o que pasa é que estes días tampouco podían e demais, dixo, bueno, pois nada, vou eu, pero conto o traballo que estamos tantos por aí por detrás. Eu que lembro antes disto do CXT, ti xa facías cousas, se non lembro mal, pode ser coas notas de oposición, coas listas de sustitución, algo aí xa argallabas, non? Se non lembro mal. Das listas de sustitución de mates dende que empecé mates, e aínda a día de hoxe hai un grupo de 4 ou 5 persoas con Xoana, tamén compañeira, que estamos aí dando apoio, pero non o levamos a nós, senón hai xente que está todavía como sustitutas nas listas de matemáticas, e hai como unha lista paralela onde se van actualizando xa, pois, renuncias, xente que está, pois, por límites de zonas e demais, entón xa podes saber máis ou menos cando che vai tocar, incluso cando fan os chamamentos, xa vas vendo que vacantes quedan e cales non, para saber cantos postos che quedan e se che van chamar antes ou non. Se eu quero entrar e ver todo iso, Alberto, onde está iso? Pois iso está compartido dentro dos grupos que temos de mates, hai un grupo de opositores de profesorado de mates, está un pouquiño... Sí, en Facebook, e tamén despois de compartir algunha vez por como se chama, por Discord e demais. Entonces, incluso se hai alguén que ten curiosidade, pois como é ese listado, vos lo comparto por aí polo chat, e así tamén podedes botarlle un ollo. É un listado que ten, pois, unha serie de follas nos que se ve cantos xente queda pendente e demais para que ver un pouquiño o movimento. Xa vos digo que isto empezámoslo xa fai moitos anos, pero a día de hoxe xa non o levamos nós, ainda que estamos aí de maneira de apoiando e demais. Hai un listado de pendentes, un listado de adxudicacións, e vamos vendo como van evolucionando as listas en matemáticas. Bueno, pois agora deixamos atrás as listas e agora contanos entón como empezou isto do Excel, do que predicen o CXT. Vale, pois contovos un pouquiño. A ver, o primeiro que empezamos, eu creo que debeu ser o primeiro ano que
que Xoana e eu concursábamos, e a idea que tiñamos era un pouco poder facer algunha cousa na que poderamos predecir pois a realidade do concurso de traslados antes de chegar a que se resolvese, non? Entonces, no ano 2017-18 xa fixéramos un primeiro modelo no que empezáramos a analizar como se iba movendo, que vacantes había, e incluso analizar un pouco os resultados e demais. E o ano seguinte entrou a colaborar con nos Pedro, que tamén é profe de mates, é dicir, os tres éramos profes de mates, e surdiu a posibilidade de facer neste Excel que está en Google Drive pois unha aplicación script que ele é informático, entón sí que controla máis desa parte, na que poder pois un pouco traballar e actualizar as renuncias, actualizar as peticións de todo o mundo e que o fixese de maneira automática. O sea, que o primeiro ano foi de maneira manual, non? Entonces, primeiro ano, pois solo mates, algunha especialidade que nos lo pediu, pois tamén se compartiu para que puderan facer e demais. E o segundo ano xa coa axuda de Pedro, pois fixémoslo en mates, tamén o compartimos no resto de especialidades que querían e co script puderan organizar directamente outras especialidades. Que é importante desto? Que nós non facemos o de todas as especialidades. O noso que facemos é pois, ter a ferramenta, coordinar un pouquiño como funciona a ferramenta e axudar a toda a xente que se incorpora e un pouco que todo o mundo que queira facer o da súa especialidade pois que o poida facer e botarlle esa man para facelo. E hai unha cousa que cambiou bastante o ano pasado, que foi a incorporación de outro compañeiro, que é José Sánchez, que ata o ano pasado o traballo era, bueno, se pode ver no anterior directo que fixéramos falando de como funcionaban os Excels, era completamente manual, no que había que copiar e pegar pois as instancias de cada unha das persoas, os listados de instancias e demais. E o ano pasado un compañeiro pois descubriu como poder descargalos de maneira automática e poder só únicamente cunha copiada pois pegar todas esas peticións, non? Entonces, este ano sí que se notou moito, sobre todo porque o ano pasado foi como un gran logro que ata o ano pasado nunca se fixera un Excel de primaria, porque imaginadvos, en primaria son 8 especialidades que se concursan entre elas e todas entrelazadas con máis de, non sei, 4.000 persoas a vez concursando. Entonces, imaginados copiar as peticións unha a unha de 1.000 persoas. Ao ano pasado se formou un grupo de primaria, o ano anterior xa se intentara formar, pero non se chegou a nada, bueno, se avanzou, pero quedouse a medias, e o ano pasado se formou un grupo de primaria de en torno a 10 persoas, que entre as que estaba Leticia coordinando e demais, se conseguiu aproximar bastante, incluso quedou bastante ben, o Excel de primaria, pero facer o Excel de primaria o ano pasado debeu tardarse, pois, o mellor 15 días ou 3 semanas, e traballando o mellor 10, 15 persoas para telo en activo e analizar prazas amortizadas e demais. Entonces, bueno, un pouco a idea deste ano era facer todo ese traballo pois máis automático, non? Vale, que Que é un pouco diferenza a podemos diferencia. estar falando, por exemplo, de tempo? Porque eu lembro facer isto que dicías aí dos primeiros anos, lembro facer o Excel de lingua galega, e que lo era. O sea, para alguén como a min que non tiña moita idea de Excel e ter que copiar todo aquilo, eu penso que botara igual máis dun día, o sea, copiando ali instancias e tal. Entón, agora, con todos estes cambios que estás dicindo, de canto tempo estamos falando? Dá unha Pois a ver, alegría aí. vale, entonces, despois os comento aí algunha pregunta que preguntaba isto de a nivel estatal. Do ano pasado a este, é dicir, o que comentaba Pablo, non tiña moita dificultade, calqueira podía facer, Pablo puido facer cando se fixo de lingua galega, que só era copiar e pegar instancias, pero o gran avance que este ano poder descargalas todas de maneira automática, tanto o listado de peticións como o listado de instancias, é dicir, as persoas que concursan e todo o que piden a vez, pois o que hai que executar é o programa, pois non sei canto tarda o programa, porque non o executei eu, que o executou Pedro para descargar diferentes listas, pero mellor tarda, non sei, 5 minutos, se xenera un archivo PDF que únicamente o tens que copiar na base de datos do Excel que xa temos e xa directamente, pois copiando ese base de datos, pois xa debería funcionar, non? Vale, copiando as vacantes, copiando a lista de instancias e copiando as peticións. Con esas tres cousas xa funciona.
Preguntaban por aí, Bea, que se fai predicción a nivel estatal. O curso pasado era concurso estatal, se non me equivoco, non, Pablo? Sí, sí, Foi sí. cada 2 anos. Mm. Vale. Entonces, o curso pasado era concurso estatal e era outro reto, porque claro, no concurso estatal solo podes ver as instancias das que hai en Galicia, Non ves pero non instancias as dos que de veñen fora, de claro. fora. Claro. Entonces, é un reto de como facer para as estancias que non temos poder incorporalas. Entonces, a verdade é que funcionou moi ben, porque moita xente que concursaba de fora para Galicia empezou a poñerse en contacto con nós e a mandarnos as súas instancias. Entonces, xa directamente coa súa puntuación de baremo e coas súas instancias, facíamos que os Excels funcionasen bastante ben. E o ano pasado que foi concurso estatal, de xente que concursaba para Galicia, incorporábamos as súas instancias e xente que marchaba de Galicia para fora, tamén cando saia a provisional, pois chegaba a funcionar bastante ben. E incluso a nivel estatal, que pode ter máis dificultades, o ano pasado funcionou moi ben. Cal é a dificultade deste ano? Pois que hai a vez concurso de adultos, de persoas adultas. Entonces eso tamén É de é un orientación. elemento máis e de orientación, sí, pero orientación é máis para a primaria, que é a que afecta, e adultos afecta tanto a primaria como a secundaria. Entonces, hai un elemento máis que influe no propio concurso, porque hai algunha peculiaridade. Vale. O que non sei é se Bea se refire tamén a se fai non só cando é concurso En estatal que Galicia, ben, claro, non, se fai con respecto a outras comunidades, non sei se pode preguntar por iso, claro, aí é imposible. aí non o sei, é que como non sei como funcionan outras comunidades, Claro, é que eu sei como funcionan as listas de Galicia, e con Pedro, e con Xoana, e con este ano tamén con Manches, que leva toda a lista de primaria, que foi o dos que tamén estivo actualizando a nivel informático e demais, temos adaptado o Excel e o funcionamento do Excel para como funciona o concurso de traslados en Galicia. Que ao mellor se pode adaptar e utilizar para outras comunidades, seguramente, pero directamente está pensado para Galicia. sí, eu penso Mira, que ese, Manches se presenta aquí. pois, hola, quen é? Que non sei quen é. J. Hernán Gómez. Pero quen é? Que di son eu, pero non sei. Este é un dos rapaces que máis traballou este ano no listado Ah, vale, de vale. primaria, que tamén é informático, estivo aí botándonos Pois unha man. parabéns de parte de todos os que usan ou usamos os Excel do Primaria, CST. sí. Nada, dicía que igual para facelo a nivel estatal, se tes os mesmos, se podes acceder aos mesmos datos que podemos acceder aquí, é dicir, se na tua comunidade podes ver as instancias de todo o mundo, descargalas e tal, pois poderás facelo, pero claro, necesitas un Hernán Gómez, necesitas un Alberto Fortes, unha Xoana Alonso, é dicir, necesitas moita xente. Un Pedro, Suárez Casal, que ao final Efectivamente. é un equipo moito máis grande. É dicir, que se sabemos como funcionan as cousas, poñer a maquinaria e funciona. Pero pensade que este ano, para listado dos que temos activos, despois vos mostro e un pouco facemos aí unha simulación, estiveron colaborando en torno a 60 persoas. Entonces, depende de cada especialidade, por exemplo, en galego había 3 persoas, en mates estábamos 4 ou 5, en economía unha persoa, en administración outra, en folk 4 ou 5 persoas. Entonces, a idea é que as persoas que están podan actualizar agora as renuncias, podan actualizar se actualizan as vacantes esas vacantes, porque a día de hoxe, aínda que saliu o adxudicación provisional, non quere decir que xa vai a quedar así. Significa que todos os cambios que haxa vai afectar para todos. Entonces, hai moitas cousas que na provisional parece que van a salir así, pero non quedan así. Vale. Despois teño por aquí nada, se queres comentar un pouco, porque claro, ahora que falas da provisional definitiva, ás veces, claro, cando vemos a adxudicación provisional e a comparamos, por exemplo, co Excel dunha especialidade, pois podemos ver pois, que ás veces que hai algún erro, que me deron unha cousa que non me dicía a estimación, tal. A que se deben estes erros? Explica un pouco para que a xente se Vale. tranquilice. Para eso, o que vou facer é compartir pantalla e vamos ir vendo un pouquiño as cousas a partir da pantalla, vale? Vale, vos comparto o documento de resumo, volo vou enviar tamén por aí polo chat, por se hai alguén que non o ten aí a man, porque ese vai ser o documento base de todos o concurso de traslados, vale? Aí, bueno, cambiamos algunha cousa hoxe pola mañá, porque antes estaba na mesma liña a especialidade de adultos e agora están pois un debaixo de outro.
O documento de resumo, que será o que use a maioría de xente, se hai algunha especialidade que non está e hai algunha persoa que queira botar unha man, que se poña en contacto comigo, con Xoana, con Pedro, con calquera dos que estamos aí máis ao día, que temos un grupo de Telegram no que vamos ir actualizando pois que persoas poden colaborar e se falta algunha especialidade que queredes facer, é só adaptar a folla e facela, vale? Entonces, esta primeira folla do documento resumo o que nos permite acceder a calqueira das especialidades que hai e á dereita aparece pois, nunha columna cando actualizamos pois, as diferentes persoas que estamos actualizando os documentos as instancias, cando se actualizaron as vacantes, vale? Cando se subiron as vacantes actualizadas tal cual aparecen na web e o número de vacantes que aparecen. En adultos todavía dá erro porque ainda non actualizamos da folla no que ven todo este traballo, vale? Entonces, vou coller, por exemplo, unha que sei que estivemos pola mañá actualizando. Entonces, lingua e literatura castelá, vale. Aquí vades ver a adxudicación de cada unha das persoas que lle adxudicaron no listado provisional e que lle adxudicaron no cálculo estimado, vale? Este cálculo estimado é o que facemos nós, o cálculo provisional é o que saliu oficialmente. Como vedes, a maioría de xente pois mantense no mesmo, incluso fixadevos que aquí o listado de lingua castelá, pero hai unha persoa que concursa tamén por francés, que xa ten praza en francés e concursa por francés, e máis ou menos vedes que toda a xente pois aparece que non se cambia de centro. Excepto, por exemplo, esta persoa que antes non lle daba no listado provisional nada e agora danlle en Lugo, no Leiras Pulpeiro. Significa que mellorou un posto e se non renuncia, a pesar de non darlle na provisional nada, agora daranlle no Leiras Pulpeiro, vale? Vedes, por exemplo, esta outra persoa pois, que non lle daba nada e agora danlle no Frei Martín Sarmiento, ou se baixamos máis para baixo, a esta persoa antes dábanlle no Carlos Casares e agora danlle 7 postos por detrás do que pedira, do Carlos Casares, e danlle en Mos. Que significan estes números que preguntades moitos, estes 9 de 16? O que significa é que a esta persoa danlle a súa solicitude 9 de 16 que fixo. Por que son 16? Porque aquí inclúen pois moitas veces se pedides por localidade, pois a localidade incluye todos os centros desa localidade, vale? Por eso de repente aparece xente que pide por 412 centros, vale? Iso significa, pois, a mellor porque entra por provincia ou demais. En cambio, esta persoa que vemos aquí, antes estaba, pois lle daban o Alfredo Brañas e agora danlle no Politécnico de Lugo, polo tanto, mellorou 113 postos na petición, vale? É dicir, dábanlle en Carballo e agora danlle Lugo que é o seu centro 1 que pedía, non? Pois Eso iso está ten de sorte. festa. Esa está de festa agora mesmo. De momento é bastante sorte. Entonces, vedes aquí que tamén hai outra columna, as persoas que lle dan do oficio. Que significa que lle den do oficio? Significa que se antes puso unha serie de peticións, pero non cando chegaron a eles non había un centro no que poder adxudicarlles, pois miranlle por provincia e adxudicanlle de maneira forzosa, vale? Ben, bueno, sigo baixando, vale. E de repente aquí, se vos fixades, houbo xente que na provisional oficial non lle deron e agora na estimada sí que lle dan. E ademais hai aquí outra praza, por exemplo, esta do Marta Guisela, que en lingua castelá non se adxudica, é dicir, que estaría, por así dicirlo, amortizada. Significa que directamente non volves a ir no concurso, a pesar de haber agora unha persoa, esa persoa a concursar. Vale, entonces nós tamén temos analizado do listado provisional que prazas en principio amortizan. Agora, pois en contacto con sindicatos ou así, cando se vayan reclamando, mellor nos din do Marta Guisela, non, esa foi un erro, ao final poñamos que se amortizaba, pero ao final sae igual. Entonces actualizaríamos aí. Por que aquí salen 3 vacantes máis a 3 persoas que estaban provisionais que antes non lle daban na resolución estimada así? Porque cando se publica a resolución estimada non ten en conta as resultas do concurso de adultas, de persoas adultas. Entonces, ahora me pasei a lingua castelán en persoas adultas, e se vos fixades, en lingua castelán en persoas adultas danlle a 1, 2, 3, 4, 5 persoas. Polo tanto, estos centros que lle dan as persoas no concurso de adultas, se non renuncian a ese concurso, esas prazas que tiñan pois en institutos sairán no concurso ordinario. Ademais, estas persoas se concursan a vez por ordinario e por adultos e lle dan por adultos, xa non vai concursar en ordinario, vale? Entonces, eso tamén é algo a ter en conta. Pois haberá xente que, o mellor, por exemplo, esta primeira persoa que estaba na primeira das listas, na resolución provisional dáballe no San Clemente, isto foi por un error da Consellería, que publicaron como no concurso ordinario unha praza de adultos, que agora mesmo xa desapareceu na propia base de datos que tiñan,
E agora nos na estimada non lle damos nada. Por que non lle damos nada? Porque sí que lle damos, pero dámoslle no concurso de adultos que polo que participa, vale? Un poquinho así, máis ou menos, como funcionan as listas e como podes ver aquí que o que dan e que o que non, vale? Cal é o máximo cambio que veremos agora? Pois cando se empecen a colgar as renuncias, que aínda non empezaron en secundaria, sin en primaria, que había máis de 80 os a mediodía, aquí aparecerán, pois, neste caso, persoas que renuncien ás súas prazas, non? Entonces, podemos facer un experimento, Pablo, con lingua galega, paréceche? Podemos. A ver A se damos quen unha sabemos alegría. que en lingua a quen sabemos que en lingua galega renuncia? Vamos aquí a lingua galega, o 53. Hola. A ver. Ti renuncias a lingua galega, entón. Sí. Vamos buscar onde estás para buscar a ver que che daban. Bueno, mentras buscas e faz tal, eu explico un pouco. A Sí, ver, eu renuncio sempre porque eu só participo por facer o tutorial da participación no concurso. Entón, claro, como faigo o tutorial hasta o final, pois sempre presento a instancia. Pero claro, ao mesmo tempo, como xa teño o destino definitivo onde quero, pois sempre renuncio. Entón agora, a ver se hai sorte, é a praza que me tocaba a min, que xa non me acordo nin cal era, pois a ver se lle cae a era alguén. Na Ponte Nova, no Enrique Hostia, Muruais. no primeiro centro no que traballei na miña vida. Curioso. Ah, pois mira, Pablo aparece aquí como excedente voluntario, non tiña destino, polo tanto non tiña resulta e lle adxudicaba na Ponte Nova. E directamente no noso caso, na resolución provisional oficial e resolución estimada, pois coincide, porque de momento a lista de galego, como non ten renuncias, pois neste caso tamén coas de adultos, pois non afectou a praza de Pablo. Mellor afectou a algunha outra, pero na de Pablo non. Fixadevos que por baixo sí que melloraron moito a xente, pero na de Pablo directamente sigue estando na mesma praza que tiña. Entonces, o que vou facer é, no listado que temos nós para actualizar todos estes datos, vou a poñerlle que Pablo vai renunciar ao concurso. Vale, non vedes agora o que estou facendo, pero aí directamente vedes que aí aparece o sí, como por arte de masia, e agora vou darlle directamente no Excel que temos para calcular co script e todo, a que calcula as asignacións. E vamos ver que onde vai esta praza do Enrique Muruais de galego. Que Dios reparta sorte. Outro día xa fixemos esta proba e vimos que había alguén que tiña sorte e que de repente lle adxudicaban esta praza. Ademais, creo que En moita canto, sorte. en canto vamos ir, ten que terminar de cargar porque está facendo o reparto, pensade que en linguas van moitas linguas mezcladas, porque hai xente que concursa por galego, a veces se concursa por francés, por portugués, entonces ten que facer o cálculo de todos, e aí vamos a Pablo, xa non lle adxudican o Enrique Muruais, pero vamos a ver a quen lle adxudican. Entonces, parece ser que hai aquí unha persoa que estaba no IESCAB Ortegal que pediu Enrique Muruais de primeiro e lle adxudicarían agora esa praza. María José, Vale? debesme algo. Non sei o que. E o mismo que pasou con Pablo tamén podes facer en mates, que ao final estes últimos anos estou renunciando todos porque no instituto que estou, no García Barbón de Verín, estou bastante contento e este ano danme en Ourense, vamos buscarme e vou facer exactamente o mesmo. Igual que o fago agora para min e para Pablo, en canto se publiquen as renuncias de calqueira persoa, o vamos a actualizar. Por lo tanto, non o vamos a actualizar, a persoas que se encarguen de cada unha das listas o vai a actualizar. Entonces, no meu caso, que me daban no Blanco Amor en Ourense, que era o segundo centro dos 20 que tiña, creo que esa persoa que lle toca a esta praza xa yo comentei eu, porque xa vira outro día que probei, xa vira que aparecía e despois viu que desapareceu e xa me escribiu dicindo, pero ao final renuncias ou non renuncias? Entonces xa viu o que pasa, pero fixadevos que aparecerá aí a renuncia ao calcular esa praza vaille pasar a ver onde está vale, un pouco máis abaixo aquí está, a Ana Ocampo que pedía esa praza de número 3 vale? Outra afortunada. Outra afortunada non lle daban nada e agora danlle esa miña praza. Seguramente que hai algún mellor por debaixo que empeora o demais. Entonces vedes aí que na columna variación pois sí que aparecen. Para se hai alguén de primaria ou polo traballo que fixo Manches e lo por aí, nos de primaria, como xa empezaron a cargar as renuncias, vale? En educación infantil, por exemplo,
vedes que se aparecen aquí renuncias cargadas e xente que lle daban, non? Pois entonces, seguramente que se noten que hai moitas variacións que van derivar desas renuncias, vale? Vale, ver máis para baixo, pois aquí xa xente que varía e máis xente ao mellor que lle asudican da que lle asudicaban antes, vale? Vedes aí que aos cambios que hai. E moitas veces esos cambios son debido a renuncias, vedes aí que hai xente que renuncia, aparece sí, hai 14 renuncias en primaria, en infantil, igual que hai infantil, pois hai en inglés de primaria, en francés, bueno, aparecen aí as renuncias e cada unha delas. En primaria hai unha curiosidade, como vos decía antes, como concursa xente mezclada na lista, por eso aparecen como con cores diferentes, vale? Cada unha das especialidades ten unha cor para axudar a entender como vai a lista, vale? Vale, hai por aquí algunha pregunta, estaba vendo. Puntos de antigüidade. Se me dan destino no concurso a máis de 60 kilómetros e me dan Esa outro... nada, Alberto, esa Sí, nada. Non ten que ver vale. co Ese é eso. o do Xa lle Concilia. Así que contestei. eso vai ser despois. No. Vale? E onde podemos ver esas renuncias ou cambios? Esas renuncias ou cambios as van actualizando na propia páxina do concurso de traslados, vale? Vou acceder agora, a ver. Así vos ensino. Incluso o que facíamos outros anos é que se hai alguén que xa sabe que vai a renunciar, igual que acabo de facer eu ou Pablo, se non lo quere comentar, pois xa podemos actualizalo e despois cando carguen a vacante, pois xa queda outra vez cargada, vale? Vou seleccionar o concurso, neste caso vou mirar as de primaria porque sei que están colgadas e as de secundaria non. E aquí se buscamos pois de todas as especialidades, hai aquí unha columna que pon renuncia a concurso e vedes aí que esta persoa, co sí, está renunciando ao concurso. Vale, entonces estas son as persoas que poderon concursar e lle puderon dar na provisional, pero ao final ao renunciar, pois non sai a súa resulta nin collen esa praza, vale? Entonces aí están toda a información, igual que están en primaria, se buscásemos no concurso, pois por secundaria, de momento, a día de hoxe non significa que mañá ou pasado mañá xa se actualicen, pois estén tamén esas partes aí colgadas, non? Pois aquí renuncia a concurso, se lle damos incluso a filtrar, aparecen todas como non, vale? Por eso non se actualizaron ningunha máis, vale? Ben, que máis? Vale, vimos un pouco cambios baremo, vimos relación pois amortizadas e demais. Se hai algún erro ou detectades algunha cousa, podedes escribirnos a calquera, a Pedro, a min, a Osana, ou incluso no propio Discord da vosa especialidade escribides e algunha das persoas que actualiza o listado ao mellor vos pode resolver esa dúbida. E se hai algún que se queira facer o da súa lista pero non está feito, sobre todo porque que é o que vai influir agora para saber a definitiva? Van influir dúas cousas. Unha primeira cousa, se non recordo mal, Pablo, a propia Consellería confirmou que se esquecera de meter vacantes. É así? Mira, a ver, digo cheu todo o que vai pasar. Sí, Mira. o que sabes. Sí. A propia Consellería, o que acabas de dicir ti, recoñeceu que non que se olvidara de meter vacantes, senón que tuveron un erro de non sei que tipo, que as xubilacións de determinadas xubilacións pois que desapareceron da xudicación. Non sei se da xudicación ou das vacantes, bueno, que faltan. As dúas cousas. Nas vacantes non estaban tampouco. Vale, pois faltan xubilacións. Hai moitísima xente que nos está chamando estes días ao sindicato que nos di, mira, que había na vosa página web unha xubilación de tal especialidade, estaba e desapareceu. Bueno, pois é por eso, porque a Consellería, pois non sei, meterían aí a zoca, estarían nerviosos polas eleccións ou que fose, confundironse e desapareceron. Vale. A parte diso, acabas en medir o santo ceo, pero había máis cousas que poden influir. Eu sabía eso, o das vacantes que non sacara a Consellería. Ademais, outros anos... Sí. Digo que tamén está aberto, bueno, non hai aberto un prazo oficial, digamos, pero desde que se publica a xudicación provisional, o profesorado pode reclamar vacantes, normalmente a través dos sindicatos. Entón, por exemplo, o sindicato no que eu traballo aínda vai enviar máis vacantes, solicitar máis vacantes para o concurso de traslados. Entón, claro, esas vacantes entendo que sairían coa definitiva ou incluso non. Incluso porque este ano pretenden, é que este ano é un Cristo, este ano pretenden sacar as vacantes definitivas xa, o sea, en teoría iban sacalas xa, en nada. Entón, a pesar de que a saquen, en teoría podense reclamar aínda máis vacantes. Entón pode ser que haxa dúas definitivas, non sei como chamalo. Sí, entón, sí. Está claro, digamos que
o inconveniente é ese, pero bueno, eu entendo que haberá un momento no que vai ser lóxicamente anterior á adxudicación definitiva do CXT, no que todas as vacantes estean xa publicadas, e de que se engada algunha máis á definitiva. Entón que aí, claro, o Excel este que facedes, pois lóxicamente ten que acertar todo, sí ou sí. Se ten todos os datos, Exacto, acertará todo. sí. Non ten máis ciencia. Lóxicamente, bastante antes do que porque a adxudicación definitiva igual hasta mediados de abril ou por aí, eu supoño que non sairá. Eu conto abril, sí. Pero Igual incluso non o que sei pasaba xa outros con máis anos, tempo que non. sí, no, o que pasaba outros anos, aparte desto que recoñeceron eles de que meteran a zoca e que lle faltaban vacantes e demais, dende a adxudicación provisional ata a publicación definitiva publicaban as vacantes definitivas. E todos os anos, todos, nos que temos analizado, había máis vacantes definitivas que as provisionais, e bastantes máis, en todas as especialidades. Non, Entonces, Jaime. os destinos que lle adxudicaban a xente en provisional non tiñan que coincidir cos definitivos porque había máis vacantes, se metían polo medio as renuncias da xente que moitas veces pois dependían as túas plazas. Entonces, isto nos permite averiguar, por así dicilo, case a tempo real cos datos que temos, cal é a túa situación. Que pasa? Que moitas veces o mellor estas vacantes se publican despois de que se acabe o período de renuncia. Entonces tamén a xente ten que estar, se ten claro que ao final algunha das vacantes que pediu non a quere, pois renunciar antes por se ao final tamén lle poden dar. Que iso tamén é a ter en conta. Non sei así máis cousas que contarvos. A ver, un pouco a gran diferencia respecto de cursos anteriores é eso, o traballo que fixo José Sánchez, e manches un pouco ahora tamén, cando actualizando de primaria, e incluso moitas das cousas que implementamos este ano de cara ao ano que ven, a idea é deixalas o máis automatizadas posibles para que, coa base que xa temos, que sexa moito máis rápida a facer. Despois hai un traballo manual que tamén é moi curioso, que é a búsqueda de prazas amortizadas, que non sei se a xente controla un pouco, entende de que vai. Ti, Pablo, entendo que sí, Sí. que son as prazas que ao final unha persoa está ocupando, pero marcha dese centro e ao final esa praza non sae no concurso, vale? Por decisión da propia consellería, pois porque ao mellor non ten horario completo ou porque van cambiar as especialidades que se imparten nese centro ou demais. Non pasaba este ano coas prazas do IES de Sabón, que todas as prazas do IES de Sabón estaban como amortizadas. Entonces, o que hai que facer unha vez que sale a provisional, a resolución provisional é analizar que prazas a propia consellería amortiza. Por que analizar eso? Porque despois os propios sindicatos poden chamar ao centro ou preguntarlle á inspección ou á consellería por que amortiza realmente esas plazas e se non hai motivo, pois esa praza tería que sair no propio no concurso como resulta para outra persoa. Non? Entón, é outra das cousas ou traballos que se fai a partir dos Excels, que é unha cousa bastante interesante. Non sei se están aquí as amortizadas que nos aparecen en cada unha das especialidades, pois, o que sei, agora mesmo en Educación Física había 5, Economía 1, pois un pouco analizar esa situación. Bueno, pois que estean así un pouco menos postos no tema de amortizadas, falta igual explicar o que é, dicir, se eu teño destino, por exemplo, sempre digo o mesmo, pero se teño destino en Betanzos e concurso e me dan Lugo, esa praza que eu teño en Betanzos debería ir ao concurso, porque é unha praza que queda libre, a miña praza queda libre se eu vou para Lugo. Entón, amortizala significa que, porque a consellería pois considera que haberá poucas horas ou o que sexa, elimínana. Entón desaparecería. Entón, claro, alguén que estea pendente de que eu tiño o destino en Betanzos e se dá conta de que eu cambio para Lugo e ve que falta a praza de Betanzos, pois é moi probable que chame a un sindicato e que diga, mira, que esta praza desapareceu. Nós normalmente xa o facemos, lévanos un pouco máis tempo que os do Excel, pero facémolo manualmente mirando que prazas faltan. Bueno, manualmente, excepto algún ano que me acordo de Alberto. Digo, Alberto, mándame eu de Lugo. O este ano non me acordo. No, no, pero este ano, ahora ao final, unha vez que se teña o Excel, ahora que sería o provisional, é fácil de mirar porque están marcados por Sí, no, columnas, pero entonces é ahora bastante xa está, ahora xa enviamos todo, pero bueno, aí nese sentido temos sorte, porque Lugo como non é tan grande, pois non hai moita cousa, e a maioría da xente xa está pendente das prazas, entón xa te chaman e xa che di, mira, que esta non sae, entón a ver xa reclamadas, tal, non sei que. Dalle, Sí. Alberto. Se en lingua galega amortizan algunha, miro agora, que non o sei. Mira, eu digo xa algo de lingua galega. En lingua galega faltan Sí. prazas. Que faltan as vacantes.
Faltan prazas en sen lugar a Liga. dúbidas. Sí. Seguro. Se amortizan algunha, é dicir, que vai cambiar eso seguro, está claro. Sí, E se entón, amortizan algunha, aínda que vamos miralo. amorticen algunha, dá igual porque faltan. Ningunha, ningunha, non amortizan ningunha. Que aínda por riba van a sair máis. Vale, cando se poderán ver as renuncias en secundaria? Cando a escolga a consellería. Pablo, renunciaches sobes, o venres pasado? Pô, cando quedamos, xa non me acordo, pero a O semana venres, pasada. debeu ser. Foi o venres da semana pasada, estamos a martes e aínda estás en colgar. Pois cando a escolga a consellería veremos as renuncias e cando vexamos as renuncias escolgaremos no Excel. Claro, é que igual hai xente que está pensando que o prazo acaba o 29, que o 29 xa van estar subidas todas as renuncias. Bueno, sí ou non. No, Depende non, como lle a todas sea. as renuncias non. Que renuncie ao 29 non vai estar subida. Así Bueno, que quero dicir que non. pode haber xente que estea pensando que xa o 29 ou un par de días despois que xa está todo aí claro. Non. O sea, eso van subindo pouco a pouco. Ao mellor un par de semanas despois se publican as vacantes definitivas e demais, poderíamos ter algo máis ou menos Non, definitivo, pero ao mellor se tamén. o das vacantes xa cho dixen antes, as definitivas queren publicalas xa. Pero as primeiras definitivas, pero se despois van publicar unhas Non sei segundas se definitivas. non sei se primeiras ou segundas, non sei se van esperar a que nós les enviemos as reclamacións, non sei o que van facer, pero queren sacalas xa. Se non as sacan xa, significa que xa esperaron polas nosas e que xa meten todo xunto, entón igual xa non hai tanto cambio. Vale, a ver. Pero eso xa vos lo contarei, non te Entón, preocupes. sí, cando se Xa vos lo saian digo. xa se verá. Despois, vale, as renuncias en secundaria cando as colguen, así que non sabemos, pero supoñemos que tampouco tardarán tanto, pero a saber, porque as de primaria ata onte non estaban e hoxe sai 80, así que entendo que van pouco a pouco. Despois creo que preguntaban aquí se sabíamos cales prazas van a sair. Non sei se Pablo sabes, pero A ver, eso non sei. eu sei algunha, pero non é algo para dicir aquí tampouco, nin que... Claro. O sea, non che vale de Aí, nada que che diga, pois vai sair unha plaza en Castro de non sei de que. claro, aí o que pasaba é que había sei un xente. par delas, pero se refire, por exemplo, porque claro, moita xente tamén nos está chamando, como publicamos iso de que faltaban xubilacións, tal, moita xente chama e pregunta, mira, cales faltan? É que non sabemos. Sí, Non temos... claro. E aparte, unha cousa é as que sepades, as que reclamedes a consellería, outra cousa é que faga finalmente a consellería. Que igual que se esqueceu agora, pode volverse a Eu esquecer. entendo que das que se esqueceu e que eran xa vacantes, que aparecían como vacantes enviadas por ese futuro territorial, esas meteranas todas. Se non é do género bobo, vamos. Sabes, as que Vale. eles recoñeceron que foi un erro deles, esas teñenas que poñer todas. Bueno, pois entonces aí haberá cambios. Hai un pouquiño no Excel, había algunha compañeira e algunha xente polo Discord que nos preguntaba se non consideráramos xa esas vacantes. O que estamos esperando é que as publiquen. Cando as publiquen, vamos a coller as vacantes que están publicadas e engadilas nos diferentes Excel. Por medo a que poñamos agora unhas vacantes e despois que non saian pois algunha desas. Pero eu entendo, porque preguntades aquí cada un pola vosa especialidade se faltan vacantes. Eu contaría que en cada especialidade, porque todos os anos pasa, entre a provisional e a definitiva, aparece algunha vacante nova. Non sei cantas en cada especialidade, pero eu que miro sempre as de mates, pois o mellor sempre hai 5 ou 10 que non estaban na provisional e que aparecen para a definitiva. Entonces, contade con que ao mellor sí que hai vacantes novas e que vos cambian cousas. Tamén pode pasar ao contrario, non é tan habitual, pero Que desaparezan. he visto algún caso Sí. de especialidades nas que hai menos adjudicacións na definitiva que na provisional. Xa é raro, porque a día de hoxe, para que a consellería poida retirar unha praza, non é como hai anos que facían o que lles daba a gana. Agora teñen que xustificar moi ben cal é o motivo de que unha praza que estaba na provisional desaparece na definitiva, tal. Pero bueno, ainda así, pode que haxa algunha que sí que teña unha xustificación moi clara e que haxa que quitala, pero bueno, a maioría aumentan de Claro, pensa o que vos contaba eu antes, que nas prazas que aparecían na propia aplicación e que apareceron aí na provisional, meteron as de adultos. Non sei por qué, o San Clemente meteron as plazas de adultos na ordinaria. Entonces, eles van a justificar que esas plazas non salen na ordinaria porque salen en adultos. Entonces foi un erro deles, normal que esas plazas desaparezan, vale? Entonces, eso sería un caso de unha praza que estaba na provisional e non vai sair na definitiva, vale? Aí hai unha pregunta que non sei se ti, Pablo, podes responder ou queres responder sobre vacantes tamén. A ver, pero entendo que o que di Cristina Sí. son esas vacantes xa deberían estar. Porque o que estás vendo ahora na nosa páxina son as vacantes que se reclamaron hai non sei canto tempo.
Entón, esas entendo que deberían estar xa. Eso non sei. Eh, Pero, de todas maneiras, cando teñedes dúbidas de vacantes dunha provincia, o que tedes que facer é chamar ao sindicato, xa non digo á CIGA, ao sindicato desa provincia. Vale, porque é quen vos pode... Hoxe, por exemplo, a min preguntábame por WhatsApp sobre unha vacante dun centro de Ourense. A min. Entón, claro, eu dixen, mira, iso ten que ser un sindicato da provincia de Coruña. Quen pode responderche a iso? Eu desde Lugo non teño os capacidade... de Coruña responden dos de Ourense? Como? Ou preguntarche da Coruña? Que se preguntaban da Coruña ou de Ourense? Hoxe pola mañá? De Ourense. Sí. De Ourense. Non, non lle dixetes que chamaron o da Coruña, que chamaran o Sí, de sí. Ourense. Bueno, igual dixen mal. Claro, que chame ao sindicato da provincia onde está o centro. Sí, Sabes? Porque a mí se me chamas e me preguntas polo Leiras Pulpeiro, pois xa me tan fácil con mirar a miña lista, pois esta vacante non sale por isto ou esta vacante sale por isto, porque o temos. Pero claro, un centro de Ourense, pois sindicato, claro, dixen antes de Coruña, sindicato de Ourense, non de Coruña. por eso digo. Sí, sí. Vale, de onde sacamos para o Excel as vacantes? Vale, as sacamos directamente da páxina do concurso de traslados. Entón, vamos ver o que decía Cristina. Cristina pregunta por secundaria inglés. Pois vou 5,90, especialidade inglés. Estas son as prazas que utilizou a Consellería para facer a adxudicación provisional, excepto as do San Clemente, que as eliminou, vale? E na páxina da propia Consellería do concurso de traslados, tanto a do Fernando Virz como a de Bergondo, ningunha das dúas está colgada. Quere dicir isto que non saian? Non, quere dicir que non están a día de hoxe. A día de mañá ou dentro dunha semana non o sabemos. Porque no Pode, resumo poden do Excel, ser incluso desas xubilacións que faltan, é que claro, porque no resumo do Excel temos aquí unha columna que pon actualización vacantes, porque nos acontamos de que a propia Consellería actualice en algún momento esas vacantes. Entonces, nos cada 2, 3 días ou cada día pola mañá vemos se publicaron algunha vacante nova para colgala e actualizar o reparto. Vale? É por ese motivo. Vale, non sei se hai por aí algún comentario máis, dúbidas. A idea agora é que poidades eso durante ahora 2, 3 semanas, dende que remate o prazo, pois ir vendo se coas renuncias, se salen novas vacantes, pois ao mellor os destinos que tedes vai mellorando. E despois hai unha pregunta que pregunta sempre a xente e que hoxe non saiu, que é se me deron a provisional nun centro, na definitiva sempre vou mellorar? Ou esa é a pregunta habitual. Non. A min na provisional, cando me deron definitiva en Verín, dábanme, xa non me acordo onde, en Chantada, que era moito máis arriba do que me deron finalmente. Empeorei 100 postos de peticións. Entonces, o que che den na provisional non indica que todo de definitiva sexa mellor. Nin tampouco indica que sexa peor. É dicir, ti podes estar nun posto mellorar moitísimos postos e outra persoa que este xusto debaixo túa empeoralos, ou ao revés. Non ten que ver. O que depende do que pidades cada un. Vale, entonces, por eso tampouco é cuestión de fiarse do que vos adxudiquen na provisional. Se estades arriba de todo, de primeiros, pois o normal é, se non desaparece esa praza, pois que vos van a dar esa praza. sí, o lógico é canto máis arriba máis facilidade de mellorar, ou se che dan das túas peticións de máis para arriba, pois difícil mellorar, é que depende de moitas cousas, pero bueno, pode, é como, non sei, o CXT é a sorte, é que é sorte. E despois, para a xente que o fai por primeira vez, o que comentaba Pablo antes, non só tedes que pedir as prazas que aparecen como vacantes, porque ao final se a xente se move da súa praza a unha que estaba vacante, a súa praza volve a ir, polo tanto, tedes que pedir todas que vos interesen sempre, vale? Sí, xa Que creo que é un erro non moitas lles veces da deixa... xente. No, tampouco lles deixa a aplicación non pedir todo, é dicir, se non pides todo nas peticións, ordenas as provincias, así que xa che toca... Eu este ano hai bastante facendo o Excel ou revisando o Excel de que facendo outra xente, moita xente do concurso de méritos non pediu ningún centro e pediu por provincias, que ao final vanlle dar o que lle coincida, así un Bueno, pouco de sorte. iso igual lle boto máis a culpa, igual serán participacións do oficio. No, claro, pero digo, que ao final, se Eu non máis concursas ben tes que concursar obrigatoriamente. claro, eu penso que non é xente que pide as provincias, é xente que non participou e aparecelle a instancia coas provincias. Supoño, non sei.
Explica aí o do IES de Vale, o Sabón. do IES de Sabón, sí, que xa vos lo comentei antes, volvo a contalo. O do IES de Sabón outro día comentáronme no grupo de Discord que decidiran amortizar todas as plazas porque dende a inspección están dubidando un pouco de que facer co instituto, cambiarlle a oferta formativa ou demais. Entonces, calqueira resulta do IES de Sabón non vai salir. Entonces, todas as plazas do IES de Sabón vai estar amortizadas. Por eso aparecen en moitos centros, non sei, por exemplo, este caso, filosofía, esta persoa que estaba no IES de Sabón e que agora danlle en Betanzos, sí, se non recordo mal, Sada. perdón, Esada, a praza do IES de Sabón a van a amortizar. Vale, por eso aparece aí como amortizada. Igual que esa, pois a do Castro da Uz ou a de Ames de Filosofía. Vale, vedes aí. A esta que a pon amortizada se refire ao destino actual desa persoa. Por eso o de IES de Sabón non é só de Filosofía, senón sei que salen de algunha outra especialidade e tamén de FP. En principio, na resolución provisional non saliu ningunha resulta, de aí están todas amortizadas. Bueno, que máis, Alberto? Algo máis? Pois así pola miña parte, nada máis. Oso, a idea é que calqueira persoa que queira participar este ano ou outros anos calqueras, porque isto, por moito que fale eu aquí, hai moita xente detrás, xa vos dixen antes, Xoana, Pedro, a xente de primaria, é dicir, moita xente que está por detrás, entonces de un ano para outro, pois o mellor concurso, o mellor non concurso, entonces calquera persoa que queira participar ou botar unha man en actualizar renuncias ou actualizar baremos, é unha cousa que non dixen, que é importante. Sabedes que se abriu un prazo para actualizar baremos. Entonces pasou que había algunha persoa que pois, non lle contaron 6 ou 7 puntos e adiantou a moitas outras, polo tanto, cambiou os destinos que aparecían na provisional. Vale? Entonces, por eso. Vale, o que me decides aí, o de reclamo do baremo xa debería estar actualizado en lingua galega. Se non está actualizado, actualizamos, pero diría que sí, que está actualizado porque ainda revisei se non recordo mal. Se non, teño que volver a actualizar aquí o listado, o copio e pego e o poño a volver a calcular. Se non me escribides por privado, actualizámolo. Pero, bueno, o actualizar o baremo tamén o vamos a facer. Porque tamén pasa, moitas veces hai xente que adianta 4 ou 5 postos e iso cambia os destinos da xente que está por baixo. Vale? Entón, ahora, a xente que está despendentes, que vos pode influir? Cambios de baremo, vacantes novas ou renuncias. Son as tres cousas que poden influir nos vosos destinos agora ata que saia o definitivo. Entonces, hai que esperar. Podes ir vendo o que vos vai dando e como se vai modificando ata que saia definitiva. E antes de que saia definitiva, o que vos aparece aquí será case clavado o que aparece na definitiva. O ano pasado fixemos un cálculo de que porcentaxe fallaba e creo que era, non sei, se torno a un 2, 3, 4% como moito. Non me acordo exactamente o número, pero era moi pouquinho. Hai outra pregunta. No, é dicir, se alguén reclama o baremo agora, se actualiza directamente na propia listado de instancias. Vale, entonces eso xa o vemos. No, pero esta persoa vale, eu creo que se refire a que reclama agora o baremo, pero que non se actualiza na web do CXT, entendo, ata máis pa diante. Supoño que igual se refire sí, pero se actualiza antes que a definitiva. É dicir, se actualiza, claro. No, imagínate, igual que agora eu renuncio hoxe, ou Pablo renunciou o venres, e na web da CXT non aparece pois, ata dentro dunha semana, pois se alguén reclama o baremo e o resolven dentro dunha semana, pois o mellor tardan en subirlo semana e media. Pero aparece publicado. Entonces, antes en da canto definitiva, Angie sí. GFJ, antes da definitiva, vai estar actualizado, entón, o que dicía antes, é dicir, a definitiva se non se publica ata abril, os datos todos que necesita o Excel para calcular a adjudicación definitiva van estar moito antes de abril, por iso a miña recomendación é que mirades os Excels, lóxicamente. E despois, se hai alguén que coñezades ou vos mesmos vades a renunciar, pois antes de que o suban, pois igual que fixen con meu co de Pablo, tamén non lo podes dicir, e xa vamos actualizando. Se non esperamos, tampouco é o mesmo. Todos os días, bueno, cando teñades un momento libre. Algo máis? Alberto, alguén que queira no chat preguntar algo máis? Nada, se alguén quere preguntar algunha cousa. Esperamos 10 segundos. E se ninguén pregunta nada, pois deixamos xa descansar a Alberto. Xa se está a xente aí despedindo, así que nada, Alberto, moitas grazas por vir aquí contarnos isto dos Excel do CXT, que é algo que, bueno, ben sabemos que desperta
curiosidade, estante felicitando aí polo ben que está explicado todo e polo traballazo que pasades. E nada, insisto, o próximo xoves directo sobre oposicións, hoxe falamos do CXT e o próximo día falaremos de outras cousas. Grazas, Alberto, xa nos vemos o de ti. Vale, nada, moitas Veña, grazas a todos e un vémonos saúdo. polo Discord. Voulle facer